placer estar aquí, moitísimas gracias a todos, un saludo a Teniente Coronel, a Guardia Civil, Policía Nacional, Policía Local, por suposto, alcalde, corporación e concelleiros do Concello do Barco, un gusto, moitas gracias pola invitación. Un evento importante para a Policía Local, en primeiro lugar a Policía Local, que é esa policía de vanguarda que está nas rúas, que está co cidadán, que está resolvendo problemas directos en contacto coa xente, policía do territorio, que ten gran vocación de servicio público, sin duda para todos recoñecida. Quero mandar tamén e transmitirlle a toda a Policía Local un saúdo tanto da Dirección Xeral de Tráfico como do subsector da Tráfico da Guardia Civil, que non poden estar aquí hoxe presentes porque teñen compromisos profesionais, pero que farán visita, e quero transmitir xunto con eles a percepción que temos desde o que é a provincia, que a Policía Local do Barco é unha policía referente, é unha policía comprometida, activa, proactiva, que participa en actividades de formación, de seguridade vial, de seguridade ciudadana, e, por lo tanto, en ese sentido, felicitarla porque cumplen con o seu traballo con profesionalidade e vocación de servicio. E, por suposto, felicitar ao Concello do Barco por esta iniciativa de dotar de mellores recursos, mellores medios materiais a un servicio como é a Policía Local, porque non só é un servicio de seguridade, non só un servicio de mellora da seguridade viaria ou incluso da educación vial, é un servicio que favorece a convivencia entre a cidadanía do Barco. Por lo tanto, parabéns e felicidades ao Concello pola determinación en dotar a Policía Local dunha nova sede que xa leva anos loitando por ela e así a conseguiu, e este é un feito xa do que todos nos beneficiamos.